Bolechas. Papá Bolechas doa sangue. Papá Bolechas vai doar sangue nunha unidade móvil do Centro de Transfusión de Galicia. Mamá Bolechas xa dou hai uns meses. Os fillos non poden doar porque aínda son pequenos. Uxía, a doutora da unidade móvil. Espéraos na porta. Antes da doazón, a doutora Uxía revisa a saúde de papá Bolechas. Tómalle atención, mídelle o pulso sanguíneo, o peso corporal e desbota que teña unha anemia. Os homes poden doar sangue cada 3 meses e as mulleres cada 4, pero sempre deixando pasar alo menos 2 meses entre cada doazón. Poden doar as persoas maiores que teñan o peso adecuado, que non padecen enfermidades e que se poden transmitir polo sangue. O sangue é un líquido vermello que circula polas veas e arterias. A cantidade de sangue dunha persoa adulta depende da súa altura e do seu peso. Normalmente teñen entre 4 e 5 litros de sangue. O sangue realiza funcións vitais para o noso organismo, nutritivas, respiratorias e termorreguladoras. As nutritivas leva os alimentos, elimina os residuos. As respiratorias transporta oxígeno a todas as partes do corpo e tamén leva o aire malo aos pulmóns para eliminalo. A termorreguladoras regula a temperatura do corpo. O sangue está formado por plasma e as células sanguíneas. O plasma é a parte líquida do sangue, por onde circulan as células sanguíneas. As células sanguíneas son os óvulos vermellos ou hemácios, os glóbulos blancos ou leucocitos e as plaquetas. As persoas temos millóns de células sanguíneas. A plasma é o líquido que leva as células do sangue, os alimentos, as vitaminas. Os glóbulos vermellos transportan oxígeno a todas as partes do corpo. Tamén levan o aire malo aos pulmóns para eliminalo. Os glóbulos blancos son os encargados de defender o corpo contra as bacterias que producen as enfermidades. E as plaquetas son as encargadas de pechar as feridas para que non saia sangue fora do noso corpo. Antes da doazón, a doutora Uxía informa a papá Bolechas das causas que impiden doar. Papá Bolechas dalle o consentimento para que se poida utilizar o sangue. Papá Bolechas di que a extracción de sangue non doe nada, nin debilita o noso organismo. O sangue non se pode fabricar. Papá e mamá Bolechas doan sangue porque queren axudar as persoas enfermas e feridas que o necesitan. Os hospitais galegos precisan 500 doazóns todos os días para axudar as persoas enfermas. Todas as doazóns de sangue que se recollen cada día en Galicia van ao Centro de Transfusión de Galicia. Ali analizan o sangue, sepárano nos 3 componentes e almacenan. Cada tipo de enfermidades precisa un componente do sangue. Unhas persoas precisan plasma, outras plaquetas e outras glóbulos vermellos. Así que unha soa
súa doazón de sangue pode axudar a 3 persoas diferentes. Os componentes do sangue consérvanse no centro de transfusión e envíanse cada día a todos os hospitais de Galicia para que as persoas enfermas recuperen a saúde, mais o sangue non dura moito, por iso precisamos doazóns todos os días. Non todas as persoas temos o mesmo sangue. Cada unha pertence a un grupo sanguíneo. Os principais grupos sanguíneos son A lese positivo, A negativo, B positivo, B negativo, AB positivo, AB negativo, O positivo e O negativo. Uns días despois de facer a súa doazón de sangue, Papá Bolechas recibe unha carta na súa casa coas análisis realizadas e o seu grupo sanguíneo. Só 7 de cada 100 persoas son doadores universais do grupo O negativo. Poden darlle o sangue a calquera doente. Papá Bolechas rematou a súa doazón de sangue. Agora vai para a zona de recuperación para beber agua e comer un bocadillo. En poucos minutos xa pode marchar. A doutora Uxía despídese de toda a familia e dalle as grazas a Papá Bolechas. Cando cumprades 18 anos, espero vos nesta unidade móvil, dilles as Bolechas. O Centro de Transfusión de Galicia dispón de locais de doazón de sangue nas 7 grandes cidades de Galicia e 10 unidades móviles que se achegan cada día a concellos, parroquias, empresas e centros docentes para facilitar a doazón das persoas solitarias.